Que vos incentivou a colaborar co Banco de Alimentos? Pois a min sempre me gustou poder axudar a xente e a Profe Marisiña pois deume a idea e a oportunidade de poder ir a facelo e pois fun e gustoume moito. Me parece moi interesante o feito de axudar nunha organización así, o feito de que Marisiña pois nos chamase para axudar en supermercados cercanos fixo que finalmente me anotase. Bueno, pues considero que fue una experiencia muy bonita para pasar tiempo con los amigos. Eu opino mesmo como os compañeiros, me parece unha boa oportunidade para axudar. Fun con 4 amigos ás 5 da tarde hasta as 9 da noite con unha señora e un señor e íbamos turnando de 3 en 3 para facer as cousas. Que lle diríades a xente deste ano para que colaborase? Pois principalmente que se lle gusta moito a axudar a xente, que é unha boa oportunidade, e que se ten tempo libre, que é unha boa actividade que é moi didáctica, que acaba coñecendo como é a xente nese entorno.